Pois a Festividade da Cultura Galega cumpre neste 2023 60 anos dende que foi creada por Francisco Fernández del Riego. Un home que, como dicimos no lema da nosa campaña deste ano, exerceu durante toda a súa vida unha incansable militancia pola lingua, vivindo nunha época na que ter determinadas ideas era arriscar a vida. Don Paco formou parte desa resistencia heroica dos que nunca se renden, male as durísimas circunstancias da posguerra, ata mesmo tivo que agocharse baixo pseudónimos. Hai unha entrevista, xa en Democracia, na que el di que Castelao estaba chamado a ser, e se non acontecese o que aconteceu, o primeiro presidente de Galicia. E eu sempre penso que seguro no seu equipo estaría Francisco Fernández del Riego. Case como un home orquestra, como di o seu biógrafo Manuel Román. Home de acción e persoa pragmática, foi considerado por moitas o ministro de Exteriores do galeguismo. De feito, desempeñou un papel clave na vinculación entre o universo do exilio e a Galicia do interior. En certa medida é gracias a homes como a él e a mulleres que temos como poeta fundacional unha muller. Nos, hoxe, debemos agradecerlle todo o que fixo pola lingua e polo país de un xeito optimista e inconformista.